Bueno, moi boas a todos. O montaxe que vou a facer, xa que estuvemos vendo o documental, pois vamos a aproveitar a facer, un dos montaxes máis clásicos que se está utilizando agora mesmo son as imitacións dos ecneudúridos, o varón rojo. Vamos a facer un. A verdade é que fago un montaxe un pouco diferente ao que se suele ver de montar as alas hacia atrás, un montaxe que realmente leva moi pouco tempo. A miña condición de miope levoume a ter que darlle bastantes voltas ao coco para poder facer unha mosca que realmente conseguira ver. Entonces, a través de un montaxe, un patrón super coñecido que son os comparadum, vale? Empecé a facer así as efémeras. Que me permiten os comparadum? A ala o ir totalmente en vertical, o que permite é que vexe as moscas desde un 12 hasta un 24 se queres. A ala está totalmente en vertical, co cal ti estás vendo sempre, da igual que o tamaño do corpo sea un 16, un 18, un 20, un 24. Entón, para facelo, agora collín un anzuelo un pouquiño grande para que se poida ver e apreciar ben, un pouquiño grande, collín un 16. Comezo sempre cos cercos. Ao ser para un varón, metemos uns cercos pardos, un flor de escoba. Calzo un pelín por detrás para que quede e navegue perfectamente recto e levo adiante de todo. Para que? Sobre todo cando utilizamos, para mí o color e o dubbing que mellor se adapta a este montaxe é o número 13 de Fly-Rite, un color que a verdade que vai super ben para facer os varóns. Entonces, isto que pasa é que no momento en que empezas a coller bastantes troitas, rompe, acabase desfacendo, que está super ben porque eses fiiños que quedan sueltos ainda fai que a mosca pesque máis, pero os cercos acaban caendo. Co cal, se levamos os cercos e os atamos hasta diante de todo, xa facemos que eses cercos nunca caian. Primeiro os cercos e logo preparamos xa o que vai ser posteriormente a ala. Creo que trouxen todo. Non trouxen todo, pero é igual, fago así. O básico ao final, pois sempre digo o mesmo. Un bo montador é imposible que monte unha mosca ben se non ten os materiales bons. Un mal montador pode facer unha mosca que pesque se ten os materiales adecuados. Para mí o máis básico sempre é, por eso digo nos dous documentales que fixen, o máis básico é conseguir ter materiais bons. Por eso utilizo sempre, ou intento casi sempre utilizar materiais naturais que vou conseguindo, sobre todo, vendo o que realmente está ben. Por exemplo, o caso do CDC, non hai color cando consigues un CDC como pode ser o de este, o de Petillán, vale? Cunhas fibras largas, unhas fibras totalmente rectas e sobre todo que os pelillos, como se ve moitas veces, esas ramificacións que son super grandes, que é iso que fai? O único que fai é coller auga. Un CDC como este, ti cando colles unha troita o secas un pouco, esa mosca xa está pescando outra vez. Vai a mosca por debaixo da auga, faz un falso lance, a mosca xa está pescando outra vez, xa está totalmente seca. Co cal, o máis importante, materiales bons. Despois, depende moito en que ríos vayas a pescar. Se estás pescando en Galicia, pois aquí a verdade é que nos gustan moscas con chicha, e as troitas gustanlle moito as moscas con chicha, é dicir, podes meter unha ala sobredimensionada, unha ala con volumen, que incluso é bo. Se vas a pescar a león, como te pases máis de 3 pelos en cada un dos lados, o único que vas a facer é que teñas rechazos continuamente. Por eso, de sempre, dependendo de onde vayas a pescar, adaptaste a un montaxe ou outro. Collemos dúas plumas, máis ou menos iguais, porque o mesmo, atrás, as ramificacións son moitísimo máis grandes, co cal eu xa tomo como desperdicio.
O igualador a verdade é que me quedou alá, pero facémoslo así e xa está. Hai dúas formas de poñer as alas sacándolle xustamente o raquis. Aí teño o igualador, igualo e saco para fora. Outra forma, non hai problema, corto atrás, collo para adiante, xa están igualadas. Presento e tiro hasta que saco do medio o raquis. Aí está. Que estou xa facendo con isto? Xa vou facendo a conicidade da mosca. A ala xa está presentada, co cal a partir de agora vai ser moi fácil, porque o único que temos que ir é empezar de adiante para irnos hacia atrás. Trouxen por aquí señalizador, aquí está. O señalizador hai que o pon para adiante e o pon ao final, a min gustame tapar absolutamente todo. Ao final, en vez de ter que andar cortando e ter que andar escondendo cousas, ao final o máis básico de un montaxe dun moscas, e sobre todo moscas tan pequenas e incluso moscas grandes, temos aí a Jorge, que se algo fun aprendendo del é a maneira en que tes sempre que terminar algo para comezar o seguinte paso. O máis importante é sempre ser limpio, é que teñas todo perfectamente adaptado para o seguinte paso que vas a dar. Se terminas con saltos, con fíos mal colocados, voltas mal dadas, o único que vas a facer é que a seguinte vez que teñas que presentar un material, ese material nunca vai ir ben ao sitio. Señalizador tapado, conicidade feita. Moi fácil, é unha mosca realmente sinxela, pero que en vez de facer un corpo e colocar unha ala hacia atrás, que o único que vai a facer que cando estemos pescando esa ala baixe, prácticamente moitas veces vemos que esas moscas baixan prácticamente como un tricóptero. Que pasa? Que eso nunca o vas a ver. E no meu caso miope, menos. Entonces, con este formato dun comparado, moscas nun 22 se queres, que cando estamos pescando en outubro en León, velo perfectamente. Este material que permite nada de material, facemos unha mosca super fina, que non enchoupa absolutamente nada. Importante, cada volta que damos, ilo apretando, para que despois no río xustamente non estés collendo auga continuamente. E terminamos diante cunha volta. O de sempre, materiais naturais, lebre, atopas moitísimas lebres no mercado e tal, a mí gustame facela a min. Estos son lebres que me dan cazadores, o que fago é coller a capa máis superficial, non baixo nin un centímetro para non coller absolutamente nada de borra, cortar os pelos e pasalo polo molinillo. Que facemos con isto? Que non haxa absolutamente nada de borra. No momento en que estás pescando, a mosca non baixa, porque é simplemente pelo. Dividimos un pouco. E o señalizador, ao final, o que nos está facendo xa é separar as alas. Ao final é un montaxe, comparado, é un montaxe moi parecido como facemos tamén as afogadas. Que pasa cando colocamos a pluma de león, en vez de hacia adiante, hacia atrás? Pois que despois, cando queres facer o abanico, tens que meterlle materiais, tens que facer unha auténtica guarrada para que o abanico quede totalmente perpendicular. Como se fai? O mesmo que o montaxe do pardón de meana. Como facemos? Exactamente ao contrario. Colocamos a pluma hacia adiante e logo é cando levantamos. Co cal, esa mosca cando está navegando, a mosca sempre vai estar perpendicular. Montaxe prácticamente terminado. Un pouquiño de patas que lle den vida. 2 voltas por diante para facer o saco alar. 2 por atrás. Moi pouco material, como sempre.
E aí está. Vale, non trouxe un anudador, bueno, isto non se debe facer, pero teño anudador alá. Importante, como sempre, sesión de peluquería. Se vos fixades as alas, as fibras das alas están totalmente rectas, co cal ainda por encima da apariencia está super lograda. Cortamos en bisel e vamos dando forma a ala. E, se se ven, si, mosca terminada, as alas en V. É unha mosca que se ve super ben en calquer tipo de escenario, tanto montada así nun 16 como se a queres montar nun 20, porque a ala sempre vai a presentarse así. Listo? Espero que vos gustara. A ti.